Pois Sermos Galiza significou volver aos quiosques a lingua galega, despois de que desapareceran todas as cabeceiras dos medios de comunicación que viñan imprimíndose na nosa propia lingua. Sempre se di, ou insístese, que naceu para cubrir un oco, pero moitas veces, máis que para cubrir un oco, eu digo que naceu para abrir moitos máis ocos, non? No sentido de crear un espacio informativo en galego. Para min representa unha necesidade, non? A necesidade de ter información en galego, a necesidade de ter un xornalismo galego de calidade, un medio polo cal a xente desde aquí, desta terra, nos podamos informar. Creo que significa algo moi importante, sobre todo no ano no que estamos, nos 2016, que é o centenario das Irmandades da Fala. Sermos Galiza respondía a unha digamos que urxencia que se daba naquel momento da súa saída hai xa 4 anos. Despois de unha época bastante negra para o xornalismo en galego, no que desapareceron pois cabeceiras históricas. Somos capaces de dar resposta a ese reto de facer voltar aos quiosques pois un produto imprescindible para o desenvolvemento normal do país. A continuidade dun instrumento, tanto no plano digital como en papel, para que as persoas, os galegos e as galegas, pensen, reflexionen. Sermos Galiza é un xornalismo ao servizo do país, é un xornalismo que afonda na realidade galega, feito por nós e desde nós, un xornalismo cunha perspectiva actual, sen esquecermos a ollada ao pasado. Creouse con esa plataforma dupla, non? Que era o semanario en galego con outra dinámica informativa e, por outra parte, un medio digital que respondía máis aos nosos tempos. No periodismo digital agora hai moito cara onde tirar, que en realidad é o futuro, sen abandonar a idea do papel, que Sermos xa reinventou un pouco, porque nin siquiera é un diario, e o ser semanario xa trata os temas de outra forma. Continuar esa línea de conocernos a nos mesmos como galegas e como galegos, de descubrirnos, de pensarnos, de rirnos tamén de nos mesmos. Sermos nace como un proxecto colectivo e esa era a súa forza, non? Irse atopando con xente, ir sumando forzas. A parte do necesario que era para a xente, a importancia que ten é que tamén o fai a xente de base. Naceu desde abaixo, con proceso de suscripción popular. Sermos é moito máis que un medio en galego, é un proxecto social. Temas que moitas veces non tiñan cabida no que son os medios maioritarios, os medios convencionais, e que parecía que non existían, e que pouco a pouco intentamos facelos visibles. Construir un medio de comunicación que fose galego, pero que tamén se desenvolvese desde unha perspectiva propia, non? Que abordase os problemas e as realidades que se viven neste país con unha perspectiva nacional, focando sempre a atención nos intereses galegos e dándolle voz precisamente a aqueles colectivos que non a tiñan. Unha visión global desde o noso país que nos enriquece e nos permite ter todos os ángulos para comprender a realidade. É un xornalismo no que a análise, a interpretación, a opinión e tamén a investigación é fundamental, ademais da información. Sermos Galiza é un medio que intenta facer as cousas dun xeito diferente. Non sempre o conseguimos, porque isto, require tamén medios, traballo, esforzo, pero intentámolo. E sabemos que non somos perfectos, porque tamén sabemos que estamos nun país que non é perfecto, pero intentámolo. O que pode ser eso, o que pode ser eso. Vexo, hai outro... Eu estudei publicidade e relacións públicas, especialiceime en comunicación política e non tiña pensado así a bote pronto, non ao rematar a miña carreira universitaria, pois comezar a traballar nun medio de comunicación, e para min foi unha experiencia absolutamente enriquecedora, non? Permitiume de alguna maneira coñecer este país desde unha perspectiva moi ampla. Eu descoñecía o que é o mundo do xornalismo galego, porque non procedía deste ámbito, e tamén descoñecía o que era o ámbito de xestión empresarial. É unha aventura na que nestes 4 anos tuve a sorte de compartir con xente da que aprendín. Algúns siguen no barco, outros xa non están, pero de todos eles non teño nada máis que cousas boas que dicir. O feito de que na redacción haxa xente con moita experiencia e xente nova
con moita ilusión, pois eso creo que é enriquecedor tanto para os que somos máis maiores como para os que son máis novos. A verdad que teño moito marxe de manobra, permítenme facer moitas cousas novas, vivín o proceso do redeseño do semanario, que para min foi un luxo, porque aprendín moitísimo. Recordo un tempo de nervios, de desesperación por algún momento, de ilusión noutras, de volver a encontrar a moita xente no camiño, de creer que eso podía ir para adiante e podía ter futuro, porque era algo que che transmitía a xente, non? Eu desde o primeiro momento no que souben que xurdía unha iniciativa como esta, sentínme unha máis a hora de sumarme este proxecto, de apoialo na medida das posibilidades. O máis bonito é estar no medio que está comezando, que está nos seus primeiros anos, e ver como ese medio medra, como medra cando a ti, como ti medras tamén cando a él, e iso é quizá o máis enriquecedor da experiencia de estar en Sermos, non? E, bueno, realmente, felizmente, o medre de Sermos, quer no semanario, quer no digital, é exponencial. Eu non participei en Sermos desde o inicio, incorporeime o ano pasado, no 2015, xa levaba ali 3 anos de vida, con outra persoa na xerencia, con Anabel, e entón, pois, collín un pouquiño a criatura en marcha. Sin embargo, é un proxecto que acompañei desde o principio, é dicir, que estaba informado da súa creación. Nese sentido tamén me fixo medrar a min persoal e incluso politicamente, non? Porque me achegou a realidades que eu non coñecía de primeira man. Ademais, representou todo un premio, un recoñecemento que eu puidese estar participando desde o punto de vista dunha traballadora en un proxecto de tal envergadura e de tal importancia. Eu en Sermos ríome como nunca me rín en casi ningún traballo, non é moi divertido, hai moi bo rollo entre a xente. Aínda que os recursos son limitados, o ambiente da redacción é maravilloso, e o proxecto atraeche moito, e iso fai que queiras participar con moita ilusión, non? Moi satisfactorio porque nos permitiu comprobar que somos capaces de levar adiante proxectos que son iniciados colectivamente, inda que logo sexan unhas poucas persoas as encargadas de os desenvolver. Superamos ese número 200, pero ainda estamos moi lonxe da definitiva normalización da lingua galega nos quiosques, que tanto como dicer que estamos moi lonxe da normalización da Galiza como nación. Si Sermos Galiza non existise, habería precisamente por iso que inventalo, porque era necesario que todo o mundo coñecese o que estaba a acontecer desde a perspectiva desde a que o plantexou Sermos Galiza. Para min que poida haber un xornalismo en galego desde por para Galiza é fundamental. Un xornal que fale da nosa cultura, que fale do noso deporte, que fale da nosa política, é moi importante, non só un, porque este xornal terá ao final a súa liña editorial, terá o seu xeito de pensar e cubrirá certos temas, pero creo que debería haber moitos máis. Non hai outro proxecto como Sermos Galiza, para ben ou para mal, de que sexa un proxecto comunicativo de compromiso co país en papel, en digital e todo en galego. Facemos un semanario en lingua galega que é un produto único, infelizmente é un produto único. Desde logo, a nosa vocación non é estar sós no deserto. Hai moitos temas que foron xurdindo ao longo destes 4 anos que se non existise Sermos Galiza non se terían cuberto ou non se terían enfocado as informacións como fixemos nos. E todo isto non sería posible sen a comunidade Sermos, que é o gran valor, por dicirlo de alguma maneira, do que é Sermos Galiza.